que Moito xeito máis máis hermoso de comezar. Por suposto, con musical. Hoxe empezamos ao grande. Cos rapaces da Compañía Afeccionada Galega de Teatro Musical, que hoxe van a estar con nós aquí en Xuntos, que é o uso máis grande, porque hoxe, ademais, é que nos van a acompañar, que, por certo, Pili, non sei se chegarían xa ou non. Ti biches por aí a Cristian Escuredo e Marta Valverde. Si che digo que os vin papando. Que me dis xa? Sí. Anda, mira, verdad. Mira. Si non lle dábamos algo galego que non entraban. Entón, pois houbolle que cumplir o capricho. Bueno, que teñan de todo aí, sí, De señor, coidándose dende o inicio, así me gusta. Que equipazo temos aquí. Totalmente. En Xuntos Producción, cos nosos invitados estén contentos antes de comezar. Bueno, con Cristian e con Marta falaremos, pois sí, de musicais, porque a semana que ven estarán aquí en Galicia con La Novia de España e con eles falaremos de musicais. E ademais, esta tarde, Pili, temos a túa sección favorita. Sabes de cal che falo? Sí. A sección do noso Denís, o outro lado, e hoxe falaremos, ollo aí, da Santa Compaña. Xa saben o teléfono do noso programa 610772255. Chámenos, escríbanos, porque sabemos que moitos de vostedes tiveron seguro algunha experiencia deste tipo. Quizáis viron vostedes ou algún coñecido a Santa Compaña e queran compartilo con nós. Van a ver un anaquiño só da investigación que veremos íntegra esta tarde. Miren. Eso de que dicen que ya no se ve la Santa Compaña porque ya han puesto en las aldeas la luz eléctrica, no. Hay gente que a día de hoy se ha topado con ella. Buah. A verdade é que pon un pouquiño os pelos de punta, Pili? Ai, non sei se quero que chegue ese a ver as apartado. ailas, Pili. Bueno, verémoslo esta tarde como non teremos música tamén, porque está piques de entrar un dos reis da verbena galega, Pili. Por suposto, Raúl Romero esta tarde aquí con nós. ¡Qué maravilla! ¿Qué tal, Raúl? Hola, chicas. Hola. Moi boa Como tarde. estades? Moi ben, moi ben. Que ben, a mí vai empezar o programa aí con un pouco de verbena, Por non? suposto que xa empezaron as verbenas, verdad, Raúl? E con moita potencia, moita Exactamente, agresividade. moita agresividade. E aquí teñen unha mostra de a persoa máis agresiva de Galicia. Musicalmente falando. Musicalmente. Sí. Con el comezaremos o noso programa e que vos parece se así os tres xuntos, pois damos paso a nosa cabeceira do programa. Por suposto. Veña, son as 4:04 da tarde, aquí comeza Xuntos! Parabéns, Raúl, de compañía. Gracias. Bravísimos, así se comeza un domingo. en Ai, por Dios, Xuntos. están sin vivir, por Dios, domingos están sin vivir. Esto, qué bueno, e ademais a boa noticia de que Raúl Romero vai nos acompañar toda esta tarde. Que aquí ben, que maravilla. En Xuntos en directo, póndonos a bailar a todos aquí na mesa, porque como sempre Pili eu, pois cos mellores colaboradores da televisión, suposto. Puri Cores, Hola, que tal? Manel Bravo. Mosquera, Belén Puime, Javi Sánchez. Mira que guapiño nos vemos ese Javi. Estamos, estades como moi calipo, non? Así Sí. moi cálido, non? Lima limón. No, Sí. somos mandarina limón, mandarina limón. Sí, moi guapísimos. Bueno, que tal onte, Pili? Ai, que ben o pasei a primeira da tempada, Rocío, gracias a Torres, a todos un bico enorme. Tuve un acompañante maravilloso. Eso quero saber, Tuvemos porque un dueto. dixo un pasariño, Manel, que onte pasaron cousiñas. Un Ai, espontáneo. eu que sei que moi ben o pasei. Fue unha festa, bailei, cantei, Cantaches. ou intentei, non. E de verdade disfrutei. A verdade disfrutei un montón. Eu quero facer unha petición desde aquí. Se alguén grabou ese momento, por favor, que chame ao programa e que nos mande ese vídeo ao 610-772255. O equipo está deseando ver a Manel en acción, de verdad. Eu estou desexando ver ese momento. Por favor, a ver se antes de que acabe o A programa. ver se Momentazo. antes de que acabe o programa temos suerte. Contratáchelo de É corista. logo, é logo. E que tal o fixo? Moi ben, teño que afinadiño. Faltaba ya cresta do jalo, pero polo demais. No, pero ya intentei afinar. Sí. Ai, bueno, oxalá antes de que remate o programa Oxalá.
En fin, vexamos algún vídeo, alguna testemuña aparece o vídeo. de Manel cantando o galo con Pili Pampín onte en Totalmente. La verdad que no me lo 610 esperaba. 77 2255. Mándenos ese vídeo. Torre. Bueno, un pouco de cociñar, un pouco tamén despois de papar, un pouquiño, Totalmente. Pili, Home, e de darnos en besac, faltanos máis en breve. faltanos fai, porque con todo este baile, con todo este musical, este brillo que temos hoxe, fai falta comer, nunca nos traedes, así que bueno. Me encanta a mi Aitana porque la parva non é, que Non. está sempre nas cociñas. Ela está aí. Aitana, xa sabe, entrou aí insultos, xa sabe, con forza. E xa vimos onte a Moneco, noso primeiro candidato, que a cousa vai estar Guapísimo. moi guapo, moi guapo. Moi guapo. A ver, o campo, verdad, que nos deixa estas imaxes fermosas, pero dá moito traballiño, porque Dá. aí o domingo que nos Sí, estamos aquí sí. de Troula... Home, que o traballo do campo é un traballo do ano inteiro, é o ciclo do ano. Tradicionalmente, a xente que investiga do mundo tradicional coñecemos o ciclo do ano. En cada momento do ano hai que facer unha cousa. Entón, o campo é un traballo de todo o ano. Os animais, claro, obviamente hai que alimentarlos Claro. todos os días e agora ademais que estamos na época de preparar o campo para a sementeira, ¿no? Totalmente. É o tempo das labradas, estamos en abril, tempo de labradas, tempo de canto de abril, é unha maravilla. Eu teño campo precioso, Sí, porque sale todo. E abril, non, por eso veño así con toda esta flor, porque claro, abril non vos fixades polas rúas, polos campos, que está todo florido. Que plantaches? Que plantaches? Pois mira, ahora saliron unhas flores, te saíron unhas cosas preciosas. Teño o campo todo de florido, está rosa, está verde, está todo. Qué Ay, qué bonito, Javi, bonito. todo florido. Ven tomar un café, Bueno, xa e ves, falando de ven tomar un café. oficios bonitos, qué complicado, Pili? En fin, porque estos Muy oficios complicado. son necesarios. De Tania Rubén cantando sempre aquí en directo na Televisión de Galicia. En Xuntos, lembro que seguimos agardando por esas imaxes de onte en Torre de Manel, Pili Pampín, aí en Totalmente, Torres, a dúo, totalmente. Sí. A ver se antes de que remate o programa temos sorte. Bueno, boa tarde, Garabandilla. ¿Qué tal, chicos? Canto Moi ben, e ti? Que tal? Que tal a boda? Que tal, Garbanciña? Muy bien, ¿qué vos vou decir? Ai, ¿Qué vos vou decir? ten a Non se voz. casa un fillo todos os días. Ai, É un auga ela, eu creo que... No, porque ten sede. Bueno, no las hagas, no las temas. Ai, que resaca. Mira unha cousiña, xa que está aí vamos botar os garbanciños, pero quero falar. Sí, pero non me podes tolear moito a cabeza hoxe, vale, Pili, que polo que sea. Eu sabe que a quero moito, pero mire, non nos trouxe un detalliño da boda, non dou a Mira, madriña. pa todos non me daba o presupuesto. A madriña non trouxe un pero detalliño. pa ti, trouxenche estas rulas. Que é o noso amor eterno, Pili. Somos unha rula eres ti e outra rula son eu. Pero dígame unha cousa, garbanciña. Usted deulle isto de regalo aos invitados. Claro. Pero isto está pasadísimo de moda. Como a ti e máis temos te. Vamos a xogar aos garbanzos, anda. Ai, corterada, Dios mío, Pois Jesús. espero que o poñas na cabecera da cama ou encima Sí, da no cuarto de televisión. baño, na cisterna, aí no de poñer. Bueno, outro donde queiras. Que horterada, Dios mío, querido. Bueno, non hai quen poida con ela, así lle queda a cabeza de grande, normal. Pili. Que podemos botar os garbanciños? Eso. Temos 260 euros, está aí no bolse. Teños, claro. Levenos onte comigo. Bueno, ai, que bonito. Ai, parezco a Virgen María con esto na man. Bueno, vamos ca primeira chamada da tarde. Hola, moi boa tarde. Hola, buenas tardes. Hola, guapísima, como te chamas? Patricia, Patricia, ¿desde dónde nos chamas? dende Narón. Ai, dende Narón. Pois a ver, Patricia, estuvechenos vendo estes días? Sí, Bueno, pois veña, bótalle aí a ver cantos garbanzos pensas que temos na urna. 14.958. Pouco biches, Patricia, pouco biches, Ai, Pouco biches. ai. Veu pouco, Pilar, veu pouco. Sí, víchelo pouco, Patricia, verdad, porque hai moitísimos máis, Súbeme. Mira, Patricia, A ver, que dalle hoxe, unha pistiña, anda. claro, como veño contenta aínda de onte, Non me extrañes. podo decir que hai máis de 70.000 garabanzos. Máis de 70.000. Veña, Patricia, 260 euros en xogo. Si non mandamos estas cousas. 2.969. Menos garabanzos.
Patricia, sinto moitísimo, de verdad, corazón. Síguenos chamando, vale, bonita? Moitas Mandaba grazas. chesto, pero... Como que lle regalou mandabas a mí. eso? No. Pilar, que che trouxen co meu corazón? Xa sei, muller, pero non teño repetido, se non mandaba yo de consolación, non? Claro. Bueno, vale. Un bico, Patricia, síguenos mirando. Gracias. ¡Mua! Aló. Bueno, logo Pili, seguimos, garda, parece ben. deixa que o leves para a mesa e o podes Levo, salir levo, de la porque vou tratar con moito cariño. E teño a poñer aquí un lacito de camariña sacada a gárgola destas. Rulas se Adiós. chama. Ah, rulas, vale, Marcha, vale. anda, marcha, que senón... Ai, é o de garabanciña de resaca da boda. Eso, a ver, Pero de isto cerca. é unha hortera. Mira, Rocío. pero esta é moi muller, bonito. esta É muller. unha maravilla. Esa artesanía estás a perder toda, eh. Pero desde cando se Qué regala cosa iso más ahora nas bonita, bodas, por mira. Dios? Ay, mira, Está qué cosa atrasada, más bonita. Claro, tan a leira. Non ali che que- gusta, Pili. Ai, por Dios, vai. Si es moi moderna, eh. Aquí queda, Mira que mira, bonito. non apoñémonos aquí. Gústanos Ala. aquí. Claro que Sí, sí. como si é de... Vela, vamos a che seu cariño a súa maneira. Estoy nacarado, todo nacarado. Ana carada tamén está ela. Bueno, Non me podo meter moito con ela coxitado a cabeza, Sí, dixo que me sí, doía sí. moito a Pobre, cabeza. Hai que Hai que falar darlo alodiño, bote. hoxe portámonos ben. sí, Vámonos falamos de por tarde, baixinho. sí. Bueno. O que falaba con Mara, que é a dona deste refuxio, é que, bueno, sempre que pensamos en refuxio de animais, pois sí que hai moitos para cans, para gatos, pero para os animais de granxa non hai ese amparo, non? Que lle pode dar, pois, se son animais que están nunha situación, ao mellor de maltrato, con algún tipo de problemática, naqui cuidan deles, eu agora veredes o vídeo, pero é unha pasada, porque realmente eu nunca vin os animais de granxa así. Eu vi as ovellas como se foran canciños, non? E convértense tamén en animais máis cercanos do que, pois, xeralmente podemos ver, non? Pero que chamame a atención que precisen que teñan que chegar a un refuxo, é dicir, que haxa casos tamén como de maltrato ou de mal coidado destos animais, non? Bueno, Sí, sí. mira. Sí, hai. É que eu creo que sí que hai moito. Refuxio, quero dicir, a situación ten que ser un pouco extrema, non? Para que cheguen os refuxios. Bueno, hai de todo na viña do señor, pero Sí. eu ainda por aí vexo ainda as vacas cando van polas carreteras que ainda lle dan cunha vara ben a que espabilen. Pois, Eu todos os anos regalo coa miña amiga sempre intercambiamos libros todos os días do libro, porque parecenos unha cousa moi bonita Sí, que un facer. detalle chulo. Sí, e así damos un pouco Eu de suelo mimo. regalar libros para que despois nos deixen. Eu utilizo Non eres a única, Fili. a tradición esta catalana de San Jordi de agasallar un libro a cambio dunha rosa e viceversa, da igual que sexan homes ou mulleres, A mí me parece algo que deberíamos de Sí, traer moi aquí. bonito. Tamén, por estas É moi fechas bonito. tamén, además me coincide co cumpleanos Xa está de outro tal, levándose. entonces aproveito o libro, como se los come todos, el libro. E pensades que hai diferencias xeracionais a hora de ler, é dicir, entre os maiores e os novos, Javi? Sí, eu creo que sí, eu creo que sí porque, por exemplo, creo que a xente nova lee... Depende do género que che guste. Exacto, pero que a xente nova xe ten como moitos máis xéneros. A veces é difícil competir. Teño que dicir unha cosa que baratos tampouco son, As cousas Bueno, como son. hainos de todos os prezos Pero e hai librerías de segunda mano, bibliotecas. E bibliotecas, Eu digo efectivamente. pola A biblioteca a nena é que está mellor. no instituto, aí está un sin vivir toda a semana os libros, os Eso é libros de distinto. texto, é verdad Claro. que... Di ese outro No, debate sin o ser que de algún día... texto, que les mandalle certos Sí, libros que te mandan de e lectura. despois teñen que sacar Bueno, pero un conclusións libro, do libro, un resumen, Xa te pasaré un par de libros en bibliotecas. Sempre, eu para min un libro sempre é inversión e nunca gasto. Moi bendito. Porque é unha aventura. Bueno, a primeira pregunta obrigada. Por exemplo, Pili, ti crees? Eu non. Ti non, Manel. Bueno, eu digo unha cosa, que ver un espíritu xa é difícil para ver unha manifestación deles, tiene que ser la hostia. O sea, que ti, certo respeto, digamos. Tamén a xente como os moliñeiros, que ahora xa non existen, Que son os moliñeiros? polos que molin a Os fariña. fariñas, os moliñeiros, perdón. Os fariñeiros, Eso. vale? Pensei que tiñan outro nome. Que? Non. Pensei que decías por outra cousa. E Sei, o sea, as ánimas estarán con ánimo moi roqueiro, querido Denis. Bueno, supoño que habrá de todo, Habrá de todo, Tamén se claro terán que que sí. divertir, eles. Pili, ti que opinas? Eu a miña alma hoxe levanto como podo. Me encantan as caras de Pili. É que na casa está... É que, claro, a Pili hoxe a nosa incrédula da mesa. Bueno, Ti que eu pensas crees? de esto dos soles de morto, Piliñas? A mí non se me apareceu nadie de momento. Ainda. E se non sais Manel correndo? onte apareceuche, eso sí. E se non escapo, Marían, bueno, apareceronme varias cousas. Bueno, dime por... Magnífico, Raúl Romero, qué borrollo. Claro que sí. Qué ganas de verbena, de campo da festa. Os de hermanos todo, Romero de todo. sempre levantan a paletilla, sí, señor. Pero absolutamente, absolutamente, qué boa enerxía, qué sorte te los os aquí en Xuntos en Directo a Raúl e o seu corpo de baile. Ai, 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 quen está de cumpleanos de vos que están me dicindo por aquí? Oh, parabéns, parabéns.
¡Qué alegría! Pues celebrando en Xuntos, verdad, Pili? Que ben que o viñeras a celebrar con nós. Moitos parabéns, bonita. Parabéns e grazas por pornos aquí bo rollo, festa e humor aquí a Xuntos en directo. Temazo este de Julio Ai, Iglesias. me encanta, me encanta. Sí, sí, unha das mellores cancións de Julio. Encántame porque Garanciña aparece sempre leva un tip. Ela sempre leva Claro, un porque conselliño vou... moi Un día bien. destos deixo vos de vir aquí, Non, eso nunca, Garavanciña. Bueno, a ver. Bueno, agarda aí, Garavanciña, que disfrutes do programa, porque seguida ven Cristian Escuredo, que nos van a contar moitas cousiñas. Algo máis se che ofrece, Garavanciña? No, vou marchar, vou practicar un pouquiño máis e Veña. dunha destas xa non volvo. Ven, practica, di Practica. No hai Un un biquiño, aplauso. Garavanciña, vai pola sombra. Pili, que che parece esto de que Garavanciña quer aprender música? Esta está lle dando tantas confianzas que esta muller vai se nos dijo cheu que se nos vai. Ti queres, Pili? Vai, se nos Desa de que lle das unha man e colleche o brazo, ombreiro, medio A donde torso. vai? A donde vai con esa cabeza? Que non colle pola Sí, zona. home, pobre. Non lle chames cabeza unha pequena. Están facendo bullying aquí xa. Por certo, rapaces, teño unha noticia que darvos, Manel, Pili. Que pasou? Creo que xa temos aquí as imaxes do momentazo voso de hoxe. Pero bueno. Última hora. O sea que xa hai... Última hora. Exclusiva. Hai documento gráfico. Gráfico, gráfico. Moi bien. Hai documento gráfico Queremos velas xa. de onte a noite, Pili Yo Pampín. soy una chica con suerte. Ai, dime que temos que esperar un ana como sodes, compañeiros. Home, as cousas boas faz esperar, Como Rocío. sodes, Imagínate que nos chamen a hora de calcar programa de televisión musical. Estamos ocupados. É que eu No, quero no, que non saber, vamos a xa, falar. Belén. Veña, eu quero escoitar, Quero porque ver. Manel, Sí, eu mira, quero vou dicir que estou un pouco enfadada, porque nos presentamos unha orquestra aquí de xuntos todos, e logo marcha cho bolo ti só. Pero espera un momento, porque da orquesta me acojo no, porque o outro día iba por la calle e me dixeron, vou dicir unha cousa, bailas ben. E dixen, ai, mi madre como cantaría, Dios mío, como cantaría. Rapazo entrou con bo pelo o programa, Invitádela a unha mariscada, ahora está de terrazas, isto é un vivir. E nós aquí. Home, eu pa que traballo os domingos, si non, para o marisco e o café. Así me gusta, guapísima, disfruto. Un aplauso para Aitana, claro que sí. Esto como día Gran Pili, pues efectivamente, o plan do domingo, pues un café con xeo, Sí. pues un pouco de orquesta, ver xuntos. Pois estamos preparados. No nos atrapámoslo, verdad, Pili? Aquí somos humildes, Eu aquí temos uns... veño por si as moscas puxeron a primeira vez que asumo, Cristian. Entón xa sei de seguridad. Bueno, te axuda entón a... Pili é Sí, veterana. eu neste póñome no asunto. medio. Deixa eu poñer aquí. Pili é veterana. os tacóns? Así aos dous. Pili é veterana. Bueno, Sí, sí, vamos sí. a explicar o xogo a vos e aos que están na casa. Teño aquí uns sobres que conteñen o nome dun musical pois moi coñecido por todos vostedes. E aquí estamos con dous artistas moi acostumbrados a interpretar estos musicais cantando e bailando. Pero hoxe non van a poder cantar nen bailar. Eu voulles enseñar a Marta o título do musical e Marta con mímica ten que facer que Cristian adiviñe de que musical coñecido estamos a falar. Vale, ui, a ver. Imos ver A ver. quen dos dous acerta máis, quen dos dous, pois bueno, sabe máis de musicais. Imos co primeiro? Vale. A ver, Veña, amiga, Marta, pórtate comezas ben, ti, A ver. A ver. Vale. Mary Poppins. Lo habéis adivinado vosotros. Chanzo arriba, Cristian. Ben, moi ben. Bueno, Pero que tens que facer outra ou que? sí, agora a ver, bueno, Pili, esta era fácil, non? Sí. Eu pensei que era Charlie Chaplin, chica. No, pero claro, porque Claro, ya, claro. camina así a la segunda. Ya, ya. Marta, tócache a ti. A ver, Ah, Marta. vale. A ver... Ay, este encanta. Qué guay, qué guay, qué guay, qué guay. Súper musical, ¿eh? A ver. Buah, pero difícil la mímica aquí, ¿eh? A ver. Bueno, pero hay algo muy característico de este musical. La voy a sacar fijo. A ver. Pódome poñer de espaldas. A ver.
A ver. Ah, ¿es uno que he hecho yo? Es uno que... ¿Me da que es uno que he hecho yo? Por ahí va la cosa. ¿Eh? Chicago. No. Vamos a ver. ¿No es Chicago? Cabaret. Sí, hombre, acertó. Chicago, All That Jazz. All That Jazz. Bueno, sí. Perdón. Es que es de... Bueno, Perdón. el All That Jazz es de Chicago, Era querido. canción, es verdad. La Era canción, pero de Chicago. musical es Chicago. He adivinado. Sí. Lo siento. Sí, está adivinado. Ya no la Hay que subir, hay que subir. Arriba, Hay que subir. Pues sí. Loreto, aí. Chanza arriba. Eu aguanto vos a escaleira. Moi ben. Bueno, Ah, me a toca ver, a mí é hacer que ahora. son dous artistazos do musical. Pois claro, teñen que saber. A ver. Ai, que sobreabro, que nervios. Bueno, veña, va. Marta, vamos contigo. A ver. Que me dice que no llena que sí. Piliña ti suseita aí Eu a sou canto esto porque Ahora le que engañamos. non queremos que Cristian se nos esnafre. No, que queremos que ir a teñen verlo. musical a semana que ven. Y que me ñafe yo sí, ¿no? No, queremos ir a verlos a los dos. Están saindo uns títulos aquí que A eu ver. estou... A ver. Buah, Ah, pedazo musical, eh? Va, bueno, que xa metiches aí sonido. Esto Bueno. ¡Ah! Piliña, ti alguna idea? Ta-ta-ta-ta-ta-ra-ra-ra-ra-ra. West Side Story. sí. Estou flipando. Este non era chanza, pero este non era Non era fácil de fácil, acertar, no, ¿eh? Sí, pero esto es muy típico. Es verdad, esa Y era luego el escena- ritmo de pa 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 pam pam pam. Total. É verdad, que chulo. É que a verdade que son peliculóns estos musicais, eh? Son A Marta non peliculóns. la podemos enganar que controla No, mogollón, eh. estades medeixando rapaces, Pero- qué pasada. Tengo que Marta, subir dos. chanza Tens arriba. que subir. Dos. Tens que Ay, subir. cuidado Ahí. eso. Bueno, vale. Imos co último sobre. Cristian. A ver. Buah, que alta está Marta ahí arriba, eh? No, é que acomplejado estou aquí hoxe. Ti aguanta, Pi, non se saque se nos. Veña, va. Cada Marta. Oh, Guau. buah. A ver. Ai, eu non sei se... Bueno, Igual podo empregar elementos. ai, vamos a pedirlle un elemento, ¿Elementos? non? Sí, un... A ver. A ver, Veña. fago primeiro sen el, a ver si igual... Veña, voy a... Si primeiro sin, veña, va. A ver, é como... A ver. Priscila, con la sí, con la No, su. Ah, ya sé. Ya sé, pero cógete un A elemento ver. y así me lo dejas más sí. ay, este. Ya está. A ver, a ver, a Y ver. no es Mary Poppins, ¿eh? Es Esta soy Dancing in the rain, my way. Dancing in the rain. Ah, que me voy por aquí, Qué bonito. Qué bonito. Sube, ¿Y mi llámalo o qué? Hay algo ¡Sube, máis. Mari, sube! Grandes, Cristian e Marta, pues a ver, Bueno. aquí un empate. Temos empate, estamos Pi. dúas, non? Un empate, bueno, qué pasada. Grandes, Cristian e Marta, por traernos o recordo, pues estos musicais fantásticos, o que teñen os vos musicais que escoitas eso, esas notas, esos pasos, esas os identificamos, forman parte da nosa Sí, memoria colectiva. ¿verdad? Totalmente. Sí. Qué Bueno, bonito. rapaces, el novio de España, Ay, semana que ven, Pontevedra, Vigo, agardan a Marta Valverde e a Cristian Escuredo, por ¿verdad? suposto, temos Y que a mandar un Carmen bico Raigón y a Dirac Flores, Dirac Flores. mandarlle un bico moi grande ao noso autor e director, que é Juan Carlos, Carlos Rubio, Rubio. Julio Aguad, que é o director musical, vai un equipo estupendo que, bueno, que témolo moi presente aquí hoxe, aínda que solo esteamos nos dous. E Pois moitos parabéns. E sabedes Valverde, Cristian Escuredo, moita merda, como se dino. Moita merda. Molta merda, sí. Nas actuacións que tendes, grazas por vir Asuntos en Grazas Directo. a vos. Artistazos. Os esperamos. Artistazos, Pili, eu aquí, pois, en primeira liña. Aquí estamos, qué maravilla nos escoitar asientos sempre. vos, Pili, Exactamente. para ver todo ben. Todo. Artistazos, aquí seguimos xuntos en directo. Quiero ser artista, juntos un protagonista.
con tal de ser capaz de tener solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso, oh, juntos ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosa. Juntos, por favor, compréndeme, quiero ser artista. Bravísimo, noso xurado. Tania, Rubén, Pili, 6 e 7 minutos da tarde. Comezamos a nosa final semanal de Xuntos Quero Ser Artista. Pero antes, o prometido é deuda, sabedes que neste programa se nos propomos algo, intentamos conseguilo por terra, mar e aire. Pili Pampín onte triunfou no seu primeiro concerto da xira. Quen estaba aí en primeira liña vendo todo? Manel. Vente pa cá, Manel Mosquera. Vente pa cá. Porque dixemos que íbamos a buscar como foras e mases do que pasou onte nese concerto. Porque a nos contónolo Manel, pero que temos que ver todos. Que pasou nese momento no que Pili Pampín decide chamar a Manel Mosquera? Anduve buscando polo medio da festa. E ali con o micrófono e dixo, pero pa onde vai esta? Unha pouco de sorpresa como ahora. Xa me estaban sacando o micro e dixo, quieto, que vas volver a entrar. Que temos as imaxes, Manel. Imos ver ese momento, por favor, non podo máis, quero velo. Magnífico momentazo, bueno, Manel. Primeiras declaracións. Bueno, a verdad que foi unha noite preciosa. Agora véxome un poquinho máis gordo, non sei por qué. Me din conta que en esas horas xa me sobraba a cazadora que tiña atada a cintura, non sei por qué, pero bueno, foi unha noite de verdad que me lo pasé moi Qué bien. maravilla, veros xuntos tamén aí, Pili. De verdad que foi unha sorpresa encontrar na festa. Gracias, Manel, polo rato tan divertido. Gracias a ti. Que lle fixemos pasar a xente, de verdad Sí, que de verdad sí. que sí. Que bueno, Un bico para triunfando Torres. aí o noso equipo de xuntos. Aí nos concertos de Pili. Tanto talentazo onte no noso concurso. Xa temos a nosa primeira finalista, Antía. Benvida outra vez. Hola. Bueno, hoxe Ante atreveuse, rapaces, cunha complicada. Non sei hoxe que nos traerá a final. The winner takes it all. Ay, anda. Menudo contraste, ¿no? Menudo giro, sí. Bueno, estupendo. Onte, como te viches? Satisfecha? Bueno, sí. Que te dixeron na casa? Que estaba ben, moi ben, pero sempre se pode mellorar algo, non? Bueno, pero Bueno, ben, eso está moi ben que vexes que o podes facer millor cando te ves na casa, aquí podemos mellorar máis e bueno intentar. Eso está moi ben, Antía. Pois imos a ver Claro, como ven por os suposto. Antía. Un aplauso moi forte. Gracias. I don't wanna talk about things we've gone through. That was hard on me. Now it's history. I apologize, thinking I'm the stronger, but I was a fool. Playing by the rules. The winner takes it all. They got me strong at times, and simply not displayed. Oh, sure I could play. They was me through at times. The man is colors and simply not displayed. Oh, sure I could play.
Brava, Antía. Pili? Estábamos comentando Tania e Maseu que Antía é moi correcta cantando. Moi perfecta, non? Sí, hai que soltarse un pelín máis, Antía, eso é o que me falta. Claro, que eso é bo, Antía, o sea, eres súper afinada, súper correcta, pero isto é como cando tocas un instrumento, das as notas tal cual, pero despois hai que darlle aí como un pouco de gusto. Entón, xa que vas a clases, falo súper ben, e además tes 15 aniños, vas a mellorar moitísimo máis, entón tamén mellora a expresión corporal. A non solamente salir aquí e interpretar a canción, sino tamén disfrutala. Por suposto. Pero fixéchelo moi ben. Sí, sí. Gracias. Pois nada, Antía, Parabéns. noraboa, moita sorte na final. Corre aí o noso backstage. Estou xa coa nosa seguinte finalista, que onte meteuse a todo o público de Xuntos no peto. Susi, benvida de novo. Hola. Susi, que elegante Boas nos tardes. ves hoxe. Moitas gracias. Que tal o chegar a Marín? Que che dixeron? Bueno, moitos mensaxes, moitas chamadas. Bueno, por que non me presento a unha orquesta? Bueno, ahora o que decía onte de vella jaiteira. Si ou non, que decides vos? Merezco un aplauso ou non? Olé, olé. Xa valen pa animadora da orquesta tamén. É que son animadora. Claro, ves, Eu son animadora en Pontevedra. Susi, non de traballo, non me pagan, pero nunca é vivo. tarde cando dite vos. Que además a edad é un número. Total. A edad é un número. Sin embargo, estou un pouco menos nerviosa, pero ainda sigo nerviosa. Bueno, pues ti tranquila, a ver, que nos vas a facer hoxe? Basta ya de Olga Tañón. Ti non vas ao barato tampouco. Temazo, que boa enerxía trae esta muller sempre. Un aplauso para Susi. Gracias. Desde hoy he prohibido a mis ojos al mirarte de nuevo a la cara. Tienes algo que juega conmigo y a mi mente de mi alma separa. Tengo que renunciar a quererte antes que ya no tenga remedio. Si mi vida dejara tu suerte, mi camino será un cementerio. Ay, y basta ya de tu inconsciencia, de esta forma tan absurda de ver a diario como echas a la basura mi corazón, lo que te doy con tanta fe de ver en ti felicidad. Vámonos, me llevaré la dignidad de no caer más en tu juego y hacer de todo mi interior nuevos senderos. Lloraré hasta lograr y que algún día ya no me pueda recordar. Ole. Moitas gracias, é que así son eu. Teño que ser así, porque senón non son Susi. Madre mía, Susi, moi claro que a partir dos 50 a vida vívese de outra maneira. Tal cual, tal cual, Pibli. Madre mía. Bueno. Susi, eu creo que notase perfectamente cando alguén ven ao concurso a gañar, ou polo menos a intentalo. E a divertirse. Ven, eso é, e ven coas cosas claras. Pili decía, está guapa. Es que eu creo que Susi, ata onte tamén veo guapa, ben vestida de artista. Creo que pensou no estilismo, na canción, Sempre. na actuación. Sempre. Fixo contraste, porque onte cantou Isabel Pantoja. Isabel E Pantoja. hoxe Laura Hoxe, Ñón. outra cosa diferente. A mí, Laura Ñón, gústame. Laura- Entendinche. A mí me Olga gusta, Tañón, me encanta. Olga Tañón. Fixo unha mezcla aí entre Carballo. Perdón, dormí pouco esta noite, é normal, é normal. E logo, a forza de ter que vir aquí o xurado por se cantar con nós, non é fácil, porque con nervios aquí parece todo moi fácil, moi bonito, pero Susi, de verdade, un aplauso enorme. Gracias. Porque moi ben, moi ben. É que me encanta. É que me Susi, encanta. vamos, Eu creo tenas que todas. cando cantas con
Consentimento. Isto se sinte ou non se entende. O sea, se siente ou non se entiende. Está claro. Susi, eres unha monstrua. Un aplauso moi Moitas grande. gracias. Qué maravilla de concursantes. Con qué ganas, con qué enerxía. Bueno, para enerxía, madre mía, que lío onte aquí. Antonio, benvido. Antonio e a súa gaita. Que tal? Moi boa tarde. Hola, Antonio. Espera que vou polo micro. É que onte, Antonio, deixáchenos a todos con esa versión popeira gaita. Vamos. Puedo ser mellor. Sí, Sí, sí. Perfeccionista. Que crítico, non? Contigo, hai moi que ser. ben. Sí, Miráchela Os ao chegar a nervios casa. xoganche, mala pasada. Miráchela ao chegar a casa, sí. Ay, bueno, eso está ben. Verse defectos tamén está Home, moi ben. claro, home, claro. Oxe, hai que bailar, Oxe, hai que bailar? Pois mira, que onte A nos canción é para bailar. Que te puxéchenos aquí patas para arriba. Oxe, é de Marco Antonio Solís. Más que tu amigo. Ai, madre mía. Bueno, toda unha declaración de intención. Hai que ir a la... Entre o título xa o que nos está dicindo, pois eu só quero escoitarte xa. Un aplauso para Antonio. Qué fenómeno, Antonio. Isto unha pasada este home. Gracias. Pili, que... É que eu quedo asombrada, Antonio, de verdad. Nunca había escoitado estes temas así tocado a gaita e encantoume, tío. Sí, son bonitos, son bonitos. Total, total. Antonio, eu declaro me fan túa, desde logo, porque me encantan Pois os temas... sígueme que estou en... Pois xa te vou nas seguir ahora redes, mismo, teño Gaiteiro que o Moderno. teléfono. Gaiteiro Moderno no Instagram. para buscar. Gaiteiro Moderno. Repite, Gaiteiro. Gaiteiro Moderno. Veña. Todo. Ai, moi ben. Gustouvos? Pois, sabes cal creo que o modo de saber se saiu ben ou non a cousa? Ver que Rocío estaba aí bailando entregada, volta pa aquí, volta pa lá. É bailonga, aí das os pés. Tens moito repertorio, Antonio. Moitísimo, moitísimo. Sí? Anda. Moi bonitas. E se van enteiras, mellor. Bueno, que aquí temos un tempiño limitado, Exacto, Antonio, que exacto. sodes moitos. Pero quedou claro que tes un talento, fillo. Moita sorte na final. Corra aí o backstage e grazas por agasallarnos pola túa arte. Eso é bonito, que os nosos concursantes queren máis. Imos a pola nosa seguinte finalista, ela é Natalia. Aquí ven a nosa Natalia. Bueno, que onte dicía rapaces, non, que estabas un poquinho nerviosa. Non sei se tiveches a oportunidade de verte, en fin, como... Sí. E hoxe vou mudar todo. Todo. Que ben, Natalia. Esa é a actitude, sí, señor. A ver, eu quero, mira, sabes o que pode ser bo? Mira, vengo aquí comigo, porque eu penso que, a ver, ver de lesos os nosos membros do xurado, pois impón un pouco, porque eles están aquí, eles pois tan señoriais no seu sitio, pero ves que son, bueno, tan guapos como parece, de lonxe, que non morden ni nada. No, somos ¿verdad? bueniños, somos bueniños. Boa Como te xente. sentiches onte, entonces? Pois ben, pero sei que o podía facer moito mellor. E hoxe ves con todas as ganas de dalo todo, non?
Que nos vas a cantar hoxe? Laura Pausini, en cambio no. Ai, qué bonita. Pois veña, a tua adolescencia. Pois nada, eu séntome aquí para disfrutar da túa actuación. Teu é o plato de xuntos. Un Moitas aplauso moi gracias. forte para ela. Quizás bastaba respirar, solo respirar muy lento. Recuperar cada latido en mí. Y no tiene sentido ahora que no estás. Ahora ¿dónde estás? Porque yo no puedo acostumbrarme aún. Diciembre ya llegó. No estás aquí. Yo te esperaré hasta el fin. En cambio no, hoy no. Hay tiempo de explicarte y preguntar si te amé lo suficiente. Yo estoy aquí y quiero hablarte ahora. Porque se rompen en mis dientes las cosas importantes, esas palabras. Que bonito. Jo, que esta canción é fermosa. Unha cousiña, hoxe na casa quen te está a ver? Pues mira, vou te decir. Estánme vendo desde Francia, desde Suiza, desde Portugal, e o meu pai na miña casa. Oi, e que onte nos contabas que estaban dende Francia tamén, non, Pilis? Pero que tes familia por todos eses sitios. A verdade é que sí. E que che dixeron onte o verte? Pois o meu pai nunca o vira tan contento de verme aquí na televisión. Sí, sí. Eso sí que é un premio, eh? Bueno, que ela estreouse nun plató onte. Foi a primeira vez que vin aquí á televisión, entonces. E que significa para ti, Natalia, que o teu pai ver así tamén a teu pai que disfruta véndote a ti no escenario? Pois a verdade é que me alegro moito, a verdade. Dame unha inmensa, o sea, isto para min é como unha oportunidade poder estar aquí con toda esta xente. Ai. Porque cal é o teu soño? É que encántame. É que é o meu soño isto, cantar desde pequena, é isto. E Mira, oxalá que siga sendo eu así. creo que teu pai ten que estar contentísimo, vale? Porque creo que ter unha filla que loita, iso é o principal. O camino faise andando. A meta chegará ou non chegará. O importante é que estás aquí. Mañana vas a estar no outro lado e o importante é a tua atitude e como estás a facer. Moitas felicidades e non perdas o foco. É como tens que facer Con todos os días. constancia e humildade chegas a donde queiras. Sí, de sí, verdad, iso é verdad, a Natalia, créeme. Sí. Que bonito ver a súa ilusión, Sí, Tania. totalmente. Sí, a verdade é que sí, estou un pouco emocionada, co que acabas de decir. Sí que é certo que teu pai te este vendo, que ti este sea o teu soño. Para nós tamén algún día estivemos aí dese lado e tamén era o noso soño. E o que che decía un pouco Rubén, pasiño a pasiño vas facer o caminiño. Ai, iso é verdade. Sí, sí, sí. Cruzamos os dedos todos. Moitas Moita gracias a sorte, todos. Grazas por vir. E corra aí o backstage. E que fermoso ter de novo con nos a Lucía. Benvida Hola. de novo. Que onte estiva a punto Lucía de levarse un pase de ouro directo, Rubén. Casi, casi, Rocío. Que tal, como te sentiches onte? Vicheste? Sí, vime. Sí? Ben, a verdade é que ben. Gustouche? Sí, para estar nerviosa como estaba, pois... Oxe, xa estás máis tranquila? Un pouquiño, pero bueno, sempre están aí os nervios. Que nos vas a facer hoxe? Pois vou a cantar unha canción da Lady Gaga, Always Remember Us This Way, entón, bueno, a ver que tal. Bueno, Que fácil di o título sin inglés. Sí. Yes, yes, Xa na yes. segunda palabra entrampallaría e xa non sería capaz. Yes, yes, yes. Yes, yes. Pois yes, canta, canta. Un aplauso. There is on the sky
California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm watching out, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the wind won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Muchas gracias. Qué bonito, Lucía. Mira, Muchas gracias. aparte das plumas, teño os pelos tamén para arriba. Mira, xa se puxeron para arriba, non sei. Eles tamén subiron para arriba. Vai. Estaba estudiando canto, nos dixeches. No, tuve que deixalo polo traballo porque non podía compaxinar as clases. Pero estudiaches? Sí, bueno, estudiei, foi a clases no meu pueblo, ali en Porriño, durante uns aniños, hasta que, bueno, empecé a traballar. Bueno, notase que hai un gran traballo vocal detrás, Totalmente. O sea, controlas super ben a afinación, controlas moi ben como atacas as notas e a interpretación brutal. Eu solamente quería dicirche unha cousiña. Indudablemente vozarrón e potencia. Pero creo que tes que xogar un poquinho coas dinámicas, porque como tes unha voz tan potente, se sempre estás aí, teño forza, a canción perde forza porque queda plana, vale? Simplemente é unha tontería isto, pero es que creo que se o faz así, miña nai, o que podes chegar a facer, neniña. Pois moitas gracias. Vale. Sí, sí, Felicidades. No, a verdade é que quedou o plató en silencio flipando contigo. Moita sorte hoxe na final. Un aplauso moi forte para Lucía. Gracias. Non imos alongar máis aquí a tensión dos nosos concursantes que están nerviosos, claro que sí. Veña, imos con Antía. Primeira pregunta desta terceira tempada, xa sabedes que é preguntarlle ao xurado se o primeiriño é se van a puntuar os nosos concursantes. Sí. Pili, ides a puntuar a Antía? Sí, vamos a puntuar, sí. Veña, pois Tania. Antía, un pouquiño que che dixen antes, vale? Que sigas formándote porque tes unha voz preciosa e ademais tes un don moi preciado que eres moi afinada. Así que mellora esa expresión corporal e eu auguroche un futuro moi bo. Vou pelearme un pouco con isto, a ver onde está. Aquí, un 8 para ti. 8, moi ben. Eu onte dicíate que quería escoitarte noutro estilo, que non fora copla, porque creo que tes unha voz moi limpa, moi fina, e creo que hoxe fuches moi acertada coa elección da canción. Esta tarde tes 7 puntos da miña parte, vale? 7 de Rubén. Non me quero repetir, Antía, eres moi noviña, pero necesito que te me soltes, que te me soltes, quero ver que esa Antía que está aí dentro, que sei perfectamente que o podes facer moitísimo millor. Eu esta tarde vou che dar un 7 tamén. 7 puntos para Antía, 22 puntos. Así arrancamos esta tarde. Imos con Susi. Xurado, primeiro, ides a puntuala? Vamos a puntuala. Sí, moi ben. Pois Tania, imos con nosa pantojiña de Marín. Susi, encántame a túa personalidade, a túa forza, como te moves polo escenario, vamos, notase que aínda que non te dediques profesionalmente a isto, lévalo na sangue. E a idade que ti dixo de... A idade é un número, nada máis, vale? Así que eu esta tarde vouche dar, con todo o meu cariño, que me encantaches, un 7. 7 puntos para Susi. Susi, eu creo que o bo hai que pagalo, hai que valoraro así alto e con unha boa nota. Tes da miña parte 8 puntiños, vale? 8 puntos para Susi. Pili. Susi, foche na alegría dos concursantes este fin de semana. Moi parabéns, a túa positividade é maravillosa e cantas moi, pero que moi ben. É un 8 esta tarde, tamén che vou a dar. 8 puntos, 23 puntos. Madre mía, que apretadiño comeza isto. Imos con Antonio. Xurado,
Valoramos aquí o noso gaiteiro rumboso marchoso, sí ou non? Sí, vamos a valorar, Antonio, como non? Tania. Antonio, eu estou encantada, de verdade. Xa te empecé a seguir no Instagram, Xa te empecé a seguir no Instagram. Quero escoitar todas as rápida eres, a mí non me dou tempo. Home, teño aquí o teléfono full. Quero escoitar máis versións túas, vale? Eu esta tarde vou cha dar un 8 porque é que me encantan as versións. 8 de Tania. Antonio, estou totalmente de acordo con Tania, encántasme. Hoxe quizáis a música tapoume un poquinho a gaita, pero indudablemente a túa actitude, a túa pegada, fixo que o público estivera aí a tope esta tarde contigo, Antonio. 7 puntiños tes, vale? 7 puntos de Rubén. Eu quero que sigas, Antonio, tocando a gaita, por favor, e que de vez en cando se sigas vindo por aquí polos programas, porque teño que conocer porque faz unha labor maravillosa. Que no confinamento que valeu para algunhas cousas, para outras non, pero para certas cousas veu moi ben a máis de un. De verdad, eu esta tarde vou xa dar un 7. 7 puntos. 22 puntos para Antonio. Dios mío, esto está asustado aí como o final dunha volta a Galicia, aí último momento do pelotón. Bueno, imos con Natalia, que está aí emocionada. Ai, madre mía, é que, en fin, este momento que na casa eu creo que percibides tamén os nervios, a ilusión, a tensión dos concursantes, mentre o xurado, bueno, pois está aí a deliberar. Ai, piliña miña. Sí, cariño, vamos a valorar. Como non a Natalia, sí. Natalia, gustoume moito a túa actuación e ademais ibas moi afinada ata o momento no que había que subir, vale? Hai que escoller aí os tonos, hai que ter cuidado porque ao mellor vas moi ben, pero despois pega unha subida. De todas formas, encántame como faz, encántame a túa actitude e de verdade que moitísimo ánimo e a por todas, a por todas. Un 6 esta tarde. 6 puntos. Natalia, que pasou? Estás ben? Tranquila, vale? Mira, eu quero dicirte a ti, como a xente que está na casa, que Xuntos Quero Ser Artista é un concurso para vir a pasalo ben. A xente que está en casa e quera simplemente vir a demostrar a súa arte, como Natalia, está invitadísima e nos agradecidísimos. Non pasa nada, o fixeches estupendo e nos encantadísimos de escoitarte, vale? Tes da miña parte 8 puntos. 8 felicidades. Pili. Natalia, eu penso que os nervios che xogaron unha mala pasada. Tes un timbre de voz precioso. A canción de hoxe, como decía Tania, empezáchela moi ben cando chegou os agudos. Houve uns pequenos desafines, pero como te vexo tan convencida de que queres ser cantante, lucha polo que queres. Que non te amedrente un programa de televisión ni un concurso. Como digo sempre, Pili Pampín presentouse a 3 concursos. Ganou o terceiro. Porque a terceira vai vencida. Bueno, a terceira foi a vencida, pero gracias a Dios estou onde estou agora. O sea que lucha, síguete formando, sigue practicando, que valo conseguir. Créeme que o vas a conseguir. Eu vou cha dar un 7 esta tarde. 7 puntos, 21 puntos para Natalia. Ay, ¿por qué estás tan emocionada? Home, porque é a primeira vez que estou aquí nun plato. Pero estás contenta coa experiencia? Sí. É unha experiencia moi bonita. E moitas gracias a todos por darme esta oportunidade. O que tes, Natalia, si che vale de algo a experiencia, o que tes de bonita, de que cantas ben e que eres humilde. Sendo humilde vais a chegar sempre vas a ter a oportunidade de que se che abran moitísimas máis portas. Sí. Sigue así. Moitas gracias. Esto é o principio, Natalia, grande. Que grandes son os nosos concursantes. Imos con Lucía. Porque é o que decimos sempre, podes cantar moi ben, pero se és tonta, pues, non vale de nada, Pili, é verdade. Para que me entendedes, claro, eu falo así. Para que vou andar con remiljos, me entendes? A verdade cara, clariña como auga, Pili. Non volves, dixo que non volves. Bueno, teñemos que facer a pregunta de rigor, rapaces. Valoramos a Lucía? Pois... Temos unhas poucas dudas, non? Vamos a valorar a Lucía.
Dania. Lucía, non teño moito que decirche, a verdad, solamente que este fin de semana a min, tanto onte como a hoxe, me deixaches absolutamente ca boca aberta. Eras mestra nun reformatorio, pode ser? Non, nun centro de menores? De menores. Desde logo que gustaríame moitísimo volverte a escoitar que poideses compaxinar as dúas profesións, porque tes un vozarrón, un 10. ¡Oh! 10 puntos! Jova, Lucía, a verdade é que a labor que faz como educadora social é super importante. Estou seguro que tamén ocupa no teu corazón algo moi grande. Pero, por favor, non deixes de cantar. Tes 9 puntos da miña parte. ¡Buah! 9 puntos para Lucía. Gustoume a túa seguridade cantando, a túa fortaleza encima do esteario. Para mí non se notaban para nada os nervos. E viñas moi segura, eso é moi importante, vir segura do que un quere facer. Pola miña parte, Lucía, esta tarde vas a levar un 9. ¡Buah! 28 puntos para Lucía. Bueno, señores, pois eu creo que está clarísimo que vai a pasar esta tarde en Xuntos Quero Ser Artista. A nosa gañadora é Lucía. Que marchamos, home. Yo pensé que era despedida. Pero xa temos gañado. Sí? Boa tarde, o comité. Boas tardes, comité. Es que di que hai moito nivel. Pois sí, bueno, acabamos de declarar a gañadora, Lucía. Entendo que estará de acordo, non? Non me des tos sustos, está dubidando. En serio? Que di? Dille que carta na mesa non que está de pesa. acordo con Luz, está de acordo. Vale. Pero, que atendamos, que hai que, de verdade, eu estou o corazón, que a xente do público mire debaixo da súa cadeira, por favor. Bueno, de verdade, que a xente do público mire debaixo da cadeira, pero por qué? Por qué ten que mirar debaixo? Porque vai haber un sobre, pero quen ten un sobre, comité? Mira. No, o sobre xa, señora, sobre. Pero que ten aí. Pero o resto non tiña sobre ou que? Eu non entendo. Só unha persoa tiña sobre, a ver que vou correndo. Como te chamas? Concha tiña, que pon aí? Que teño opción a escoller a unha. Que tes opción de cambiar, pero que xoguetón o noso comité, no? Que tes opción de aumentar a unha, que será, tes non? opción de cambiar o gañador de rescatar a un. Se eu entendo, a ver, ti estás de acordo con que gañe Lucía? Sí. Ajá. Entón, espera a ver que puña aquí. Tes opción de cambiar. A ver, vou a preguntar yo comité, porque, a ver, ti dis que estás de acordo con Lucía. Comité, dille co ganador desta tarde. No, comité te meto. Chegou tarde, A ver, comité, estás aí? Vale. A ver, que a señora que lle puseches o papel na cadeira, que di que ela está de acordo con Pili, entón, que lle digo que faga? Buah! Agora che conto. Ai. Vale, algo máis, comité? Vale. Que dixo? Ben, o comité dime, atención, o micro, que o nivelo será tan alto que se queres podes escoller a outro gañador ou gañadora hoxe. Pois sí, gustoume moito e gustaríame escoller a Susi. A Susi? Buah, o sea, que hoxe temos a dous gañadores, esto é flipante, esto é Xuntos. Susi e Lucía pasan a final. Nos vémonos a semana que ven, porque a vida é mellor Xuntos. Adrenalina sube a mi cadera. Miro cómo bailas y sale fuego de tus caderas. Y como un tambor tuyo vamos acercándonos.